Ola a todos, son Carolina Mourelle e este book trailer é para falarvos do libro O achado do Castro. O achado do Castro foi escrito por Manuel Núñez Singala, un escritor nado en Lugo, que escribiu outras obras coma Atranco no banco, Instrucións para tomar un café ou Camiños na auga. O achado do Castro é unha obra de teatro que nos leva á Roma antiga. Con todo, os personaxes falan con termos de hoxe en día, o que fai que a lectura sexa moito máis entretida e divertida. Conta a historia do amor prohibido de Manulitos e Carmiñae e da rivalidade dos seus pais. O pai de Carmiñae é o emperador e a nai de Manulitos unha comercianta con moi mal carácter, chamada Arpexia. Por outro lado, Catulo e Caleno, dous ladróns que veñen sendo un oposto ao outro, intentan roubarlle o medallón ao emperador, para así demostrar que non é capaz de defender un imperio e así Catulo terá a posibilidade de, según el, optar ao trono. Este libro, aínda que é breve, gustoume, porque é moi divertido, xa que ten momentos moi cómicos. Por isto, recoméndollo a calquera persoa, porque penso que pode agradar a calquera. E ata aquí o meu book trailer. Adeus!